O asasinato de mulleres e nenos por violencia machista vai en aumento. 90 feminicidios ao longo do ano, 49 deles oficiales e o resto en investigación, e sobre todo pois un caso gravísimo que ocorreu no día de onte, que foi o asasinato desta nena de 2 anos. En Galicia, dende 2003, o Instituto da Muller rexistrou 53 asesinatos machistas. A campaña Lugo en Negro simboliza a condena unánime á violencia que sofren as mulleres polo feito de selo. Estamos insistindo ás mulleres que teñen que denunciar, e despois estamos vendo que eso non sirve máis que para poñelas nunha situación de maior risco. Hai que protexer as mulleres e evitar que señan precisamente as víctimas as que teñan a responsabilidade de resolver esa situación. A solución é o feminismo coordinado con todas as entidades sociais e con todas as administracións. Concello e Deputación fan unha demanda conxunta. Pedir esa transferencia aos concellos dos 20 millóns que pacta o Pacto de Estado vía transferencia para que se poidan levar a cabo esas competencias que tamén nos ten retirada a normativa e a legislación. Hai que devolver os orzamentos e as competencias a quen pode precisamente manexar esta situación, que son, pois, neste caso, as entidades locais. 13 concellos lucenses únense o da capital nas accións de rexeitamento. O día 20 e 25 vai haber nos 4 museos un fotocol donde, pois, todas as persoas que por ali pasen van poder plasmar a súa fotografía sumándose a ese feito de repulsa. Obradoiros, conferencias e actividades en familia completarán a semana nos museos da rede provincial. O día 24, a Fundación TIC súmase por segundo ano consecutivo con En Camiño contra a Violencia. Os alumnos da EIS farán un percorrido que convidan á cidadanía, portando bandeiras negras dende a escola ata a Praza de San Marcos. Ese día, diante da Deputación e no resto de concellos, lerase un manifesto conxunto. En Lugo, a ofrenda na Árbore da Vida e a colocación dun lazo negro na muralla o sábado 25, Día Internacional da Eliminación da Violencia contra as Mulleres, será o colofón da campaña a prol dunha vida en liberdade.